Hoxe quería trasladarvos a miña valoración sobre a concesión da Medalla de Galiza a Leonor de Borbón. E para min hai unha pregunta que é clave, e é que fixo Leonor para merecer esta distinción? Sodes capaces de decirme unha soa aportación que fixo o desenvolvemento económico, social ou cultural do noso país? Evidente que non cumple ningún criterio e que detrás desta concesión o que busca o Partido Popular é reafirmar a unha monarquía que hai que lembrar que é unha institución antidemocrática, anacrónica e salpicada pola corrupción. No fondo, coa concesión desta medalla a Leonor de Borbón, o que están facendo é devaluar a máxima distinción de Galiza, porque é evidente que non ten ningún mérito nin fixo nada polos galegos e polas galegas. E, por suposto, quero trasladarlle todo o apoio a Goretti San Martín na súa decisión de non acudir a este acto propagandístico a favor da monarquía. Creo que en democracia é bo que todas e todos nos podamos expresar con liberdade de expresión e desde o BNG decímolo claro, non somos unha forza republicana e non imos a participar nin a apoiar este tipo de actos que o único que buscan é darlle prestixio a unha institución que está nas súas horas máis baixas.